Quería comenzar esta reflexión facéndonos caer nunha conta. O noso Señor tamén a veces collía un pouco de vacacións. Acabamos de velo no Evanxeo como recibe esa noticia, esa nova de Xoán, que está encarcelado, que o matan, e digo, isto xa é moito, teño que parar un pouquiño. Eu comparaba coas nosas vacacións tamén. Estes días temos un montón de festa de exaltación do leite desnatado da vaca amarela, festa de encontro dos señores que van pescar muxos na beira da ría, festa de, non sei, encontros múltiples e variados nestas vacacións, pero, dinos a primeira lectura, cuidado, non todas as cousas enchen. Vamos salir esas festas, damoslle gracias a Dios porque o produto aquí galego é unha maravilla, moi ben, disfrutámoslo, papín papán, pero igual nos fai falta algo máis, tamén para descansar os nosos corazóns. E ese é a invitación que nos fai hoxe o noso Señor, descansar nel. Porque senón acabamos agobiadísimos nesta vida, que trae moito frenesí, moito agobio. Por eso é importantísimo. Claro, eu pensaba, carai, nunca vimos unha festa da exaltación da humildade, festa de adoración do Señor, que debería ser esta, que intentamos que sexa así, festa dos que se confesan unha vez ao mes, eso non o hai. Sin embargo, sí que o necesitamos profundamente. E esa é a pequena revolución que o Señor quere para nós, o necesario para o noso espírito tamén. Xeiliña, faime un favor, que ti estás sempre aí preparada. Moitas gracias. Eu comparo un pouco a palabra que hoxe nos dirixe o Señor coa forma dos nosos corazóns. Eu creo que Ele nos pide que sexamos un pouquiño corazón. A min este instrumento gústame moito, saben por qué? Porque é o que tamén aparece de algunha forma no Evanxelio na paixón do Señor. Cando Ele pide, teño sede, e vai un piadosiño e lle acerca unha esponxiña que ao mellor non lle fai falta ao Señor, pero cúbrelle moito. E se o noso corazón é esponxa, ao mellor sí que nos enchemos da invitación que nos está facendo hoxe o Señor. Pero saben o riesgo que temos? Que acabe o corazón sendo estropaxo. Porque isto non absorbe, e encima donde toquemos vai rascar, que iso vai ser moito. Por eso necesitamos ese outro tipo de corazón. E o Señor, para animarnos, gracias, Feitiña, o Señor, para animarnos, dinos na segunda lectura, nada vos pode afastar do amor do Señor. Eso é moi tranquilizador, eso énchenos de verdad. E despois, para os enfermos tamén, que nos seguen moitísimos, no Evanxelio hai un detalle tremendo e moi riquiño. O Señor rompe o seu descanso antes de nada por atender os enfermos. E é o primeiro que lle fai a Él decir, bueno, pois paro, xa non descanso máis porque o que teño que atender son esta xente que me necesita. Botade man del sempre que vos sintades agobiados porque nunca vos vai fallar. E creo que tamén nos fixaríamos hoxe, quizá, como punto culminante nesta invitación que fai o Señor. Dádelle vos de comer. Os apóstolos, como todos, en principio, dicen, deixa que marchen, despídeos e deixate de que nos deixen de tonterías e quedamos tranquilos e tal. Pero non, o Señor di que non. O outro día contaronme un refrán que non me gustou, teño que dicilo. É triste, é noso, pero é triste. Decía unha cousa así, anoteino, dice, o galego non lle fagas mal porque non cho merece, pero non lle fagas ben porque non cho agradece. Eso é triste, non debería ser así. E máis non é, isto é unha cousa de algún señor que tuvo algunha mala experiencia e traduciu un refrán. Pero mira como algún di, non, haiche moito de certo nesas cousas. Pero non, imaginades que o Señor actuara con esa filosofía, non. El faino. A veces non lle agradecemos, pero El sigue bendecíndonos, sigue apostando por nós, sigue encantado de ofrecernos unha oportunidade. E hoxe explícanos que a felicidade que El quere compartir con nós, o amor, ten forma de banquete. Por eso, esa multiplicación dos pans, por eso que nos explicou hoxe do seu amor. Na Eucaristía o que recibimos é amor, o que pasa que o amor non pode vir así directamente polo aire, por eso el, no seu corpo e no seu sangue, de alguna forma concéntrao e cando nós podemos recibilo. Pois que cuidemos a nosa alma tamén nas vacacións, que sexa para nós esa misiña onde a celebramos de verdade, ese acto de exaltación do noso Señor, porque exaltamos o moito que El nos quere. E iso é o principal. Vivámoslo así tamén a continuación.